Ola, benvidos a unha nova entrevista en Atlántico Televisión. Nesta ocasión estamos con Xoán Carlos González, o cabeza de lista polo BNG no Concello de Redondela, ademais de concelleiro na Corporación Municipal. Encantada, Xoán Carlos. Hola, bo día. Bueno, en primeiro lugar, quería preguntarche un pouco polo tema de que despois das eleccións o Bloque deu o seu apoio a Digna Rivas para formar goberno, pero fai uns meses o Bloque retirou ese apoio. Quería preguntar como son agora as relacións co goberno local de Redondela. Desgraciadamente, nestes momentos non hai ningún tipo de relación máis que estrictamente formal da xestión do Concello entre o BNG e o Partido Socialista en Redondela. Para nós é unha situación que non desexamos en ningún momento, porque entendemos que hai que visualizar diante da veciñanza que, malia que somos de organizacións distintas, sí que temos que chegar a un entendemento, pero ese entendemento que ten máis responsabilidade e que ten máis concelleiros e concelleiras, e neste caso o Partido Socialista. A relación co PP como está sendo? Bueno, pois tampouco hai así ningún tipo de comunicación nin contacto co Partido Popular, entre outras cousas porque estamos nas antípodas, os proxectos son totalmente distintos, podemos coincidir en determinados temas plenarios, pero así como o Partido Popular estableceu unha dinámica na oposición de confrontación e do non polo non, o BNG na primeira parte do mandato intentamos dialogar e colaborar con quen sustentamos no goberno, non? E así houve varias decisións nas que nos, asumimos esa responsabilidade, pero vimos desde o principio que non era a disposición do Partido Socialista. Entonces sí que temos que deixar ben claro que ante un non constante de oposición do Partido Popular, un intento de diálogo desde a oposición por parte do BNG que o Partido Socialista desaproveitou. E bueno, tamén se anunciou recentemente que ibas a ser o cabeza de lista para as próximas eleccións en Redondela, que xa son o vindeiro ano. Que proxectos ten o Bloque en mente para esta nova etapa política? Vamos a ver, os proxectos concretos, o programa de goberno, vamos a ir definindo nos vindeiros meses co grupo de traballo que vamos a establecer, o que xa temos establecidos. Pero hai cuestións que nos entendemos que foron obviadas por parte do actual equipo de goberno, que nos intentamos de alguma maneira chegar a acordos e dialogar con eles, pero que non se efectivizou. Entendemos que nas parroquias hai un abandono importante tanto en servicios básicos como é o saneamento, o apoio ás traídas de augas, ou incluso a mobilidade segura polos camiños polos que todos andamos, porque non é só o vehículo quen ten que ter prioridade, senón que tamén os nosos veciños e veciñas das parroquias teñen que ter seguridade nesa mobilidade. E, pois nos núcleos urbanos de Redondela e Chapela humanizar máis as nosas rúas para que se faga vida nelas, mellorar a accesibilidade e a conectividade pois en sitios como Chapela, que ten unha difícil orografía, e temos unha eiva moi importante na cuestión da vivenda, que efectivamente o Concello ten moitísimas limitacións e o goberno galego quen ten que desenvolver políticas activas a prol da cidadanía para acceder a unha vivenda en condicións, pero sí que o Concello pode desenvolver políticas que fomenten ou que permitan o acceso á vivenda, e logo afortalar os servicios sociais que entendemos que en Redondela tamén están sendo os grandes olvidados, non? Pois eu, de maneira recurrente, utilizo un exemplo que é a Ordenanza de Emerxencia Social, que todos os anos ten unha dotación importante de 80.000 euros, pero por unhas cousas ou por outras, tanto cando gobernaba o Partido Popular como agora co Partido Socialista, pois apenas se executa o 10% desos 80.000 euros, non? Iso é algo que temos que cambiar.
E, bueno, nunha entrevista recente, a alcaldesa Digna Rivas anunciou que xa tiña o presuposto para varios proxectos para a Redondela, como pode ser a mellora da Praza de Abastos, que é un asunto bastante importante cos praceiros. Apoiará o Bloque este tipo de iniciativas ou dependerá un pouco do proxecto? Ben, mira, nos no acordo de investidura con Digna Rivas plantexamos un punto importante que non se cumpliu, que aqueles proxectos que superaran os 300.000 euros tiñan que ser compartidos co BNG para dar a nosa opinión, pues, entendíamos que para melloralo. Eso non se cumpliu. Por lo tanto, este proxecto non sei a quen yo vai a presentar. Quer dizer, pode ser levado a pleno, pode ser executado directamente por resolución da alcaldía. En todo caso, nos entendemos que os proxectos teñen que sempre ser útiles para a Redondela. Non vale aquí desenvolver grandes proxectos de cara á galería e que despois a veciñanza non sexa a principal beneficiaria dos mesmos. Neste caso entendemos que o comercio de proximidade, neste caso os praceiros e praceiras, teñen un papel moi importante no futuro desenvolvemento económico de Redondela e, polo tanto, bueno, entendemos que se hai proxectos que son positivos e beneficiosos, teñen que efectivizarse, non? Entonces, bueno, nos parece positivo. Tamén é certo que en Redondela empezas a escutar a moita xente moza preocupada polo tema da vivenda, algo que xa mencionaches ti anteriormente. Hai alugueiros moi altos e pouca oferta, moitas veces derivada polo tema dos peregrinos e do Camiño de Santiago. Ten o BNG algún tipo de iniciativa para intentar paliar esta situación e que a mocidade poda acceder ao mercado da vivenda, xa sea polo alugueiro ou pola compra? O tema da vivenda é un dos grandes problemas que hoxe en día afectan ao conxunto dos veciños e veciñas de Redondela. Somos un concello veciño de Vigo, eso para ben e para mal, pois trae unha serie de problemas. E neste caso, agudizados por un elemento como é o camiño portugués, o camiño da costa, que, a proliferación de vivendas de uso turístico está decantando a que moitas desas vivendas que potencialmente podían ser para adquisición ou para aluguer, pois non están no mercado. Isto nos está levando, por exemplo, a que algúns compañeros que están no ensino medio nos dicen que todos os anos hai algunha familia, alumno ou alumna, que abandona a escolarización en Redondela porque se teñen que ir a outros concellos porque os seus contratos vencen, os contratos de vivenda vencen e se encarecen enormemente. Bueno, hai un ano, precisamente, houve unha posibilidade de un edificio no concello de Redondela no que o concello pudo facer efectivo o dereito de retracto, é dicir, facerse dono en propiedade dun edificio que podía ser, podía albergar alrededor de 20 vivendas, non? Bueno, nos entendíamos que era unha oportunidade. Tanto PSOE como o Partido Popular e a agrupación de electores entenderon que non, votaron en contra dese dereito de retracto, pero nós non nos vamos a quedar aí. Nós entendemos que hai que habilitar un servicio municipal de vivenda, un pouco para intentar sacar ao mercado vivendas de adquisición ou de aluguer, intentar mediar e o concello intentar desenvolver políticas de axuda, sobre todo a esos alugueiros para determinados colectivos que están en risco de exclusión social ou para a mocidade, que é un importante sector da nosa poboación. Por lo tanto, é un reto, pero non lle temos medo a ese reto e creemos que podemos desenvolver políticas de vivenda positivas e para a veciñanza. Que expectativas tedes un pouco así, falando do Bloque en xeral, para as próximas eleccións? Vedes viable un goberno do Bloque como pasou fai uns anos en Soutomaior? Vamos a ver. Tanto a tendencia dos últimos procesos electorais como nas que o Bloque Nacionalista Galego, por exemplo, nas eleccións galegas fomos a forza máis votada, como a percepción da veciñanza cando falamos con eles ou os comentarios que nos chegan, entendemos que vai haber un apoio importante para que o BNG ocupe o goberno en Redondela. Entendemos que se pode concentrar muitísimo voto que espera dar un xiro nas políticas
tradicionais do Partido Popular e do Partido Socialista, e nos aspiramos a concentrar ese voto para poder asumir un goberno e incluso chegar a unha alcaldía do Bloque Nacionalista Galego. Entendemos que é un reto moi complicado, temos base para ser optimistas, vamos a construir un grupo de personas ou un equipo de personas que creen firmemente que podemos gobernar en Redondela, e creemos que moita xente nos vai a dar a súa confianza porque pensan que o BNG é outra cousa, e na situación, no impasse no que se encontra Redondela hoxe en día, creo que hai moita xente que entende que podemos dar un pulo a este concello. E xa para ir rematando, no caso de que o resultado fora semellante, por así decirlo, das últimas eleccións, e o BNG fose clave a hora de formar goberno, a quen se apoiaría? Bueno, nós, vamos a ver, estamos todavía 9 meses das eleccións, pero a nosa postura é tradicional a construir gobernos de progreso e alternativos. Eso a nós tamén nos condiciona moito, pero sempre lle deixamos ben claro á cidadanía, aos nosos veciños e veciñas de Redondela, cara a onde íbamos a ir. Outros son ambiguos e van dando bandazos. O Bloque Nacionalista Galego sempre vai a estar do lado de gobernos de progreso que desenvolvan políticas pensadas por e para os nosos veciños e veciñas. Pois perfecto, moitas grazas pola túa visita, Xoán Carlos. Espero que fora un rato agradable. Vémonos nunha próxima entrevista en Atlántico Televisión.